O director xeral de Pesca, Acuicultura e Innovación Tecnolóxica, Juan Maneiro, fixo balance esta tarde na Comisión Oitava de Pesca e Marisqueo das achegas realizadas polo seu departamento en materia de acuicultura, transformación e comercialización e investimentos a bordo de buques pesqueiros desde o ano 2009 ao Aveiro do Fondo Europeo de Pesca. Nese sentido, Maneiro subliñou que no marco das axudas para a mellora da transformación e comercialización dos produtos pesqueiros, a Consellería do Mar tramitou 553 expedientes por un importe de máis de 130 millóns de euros. Dos cales, máis de 8,2 millóns foron para o sector depurador en relación coa parada temporal da actividade marisqueira nas zonas de libre marisqueo da Ría da Arousa, a directora xeral de desenvolvemento pesqueiro, Susana Rodríguez, trasladou que dada a afección desta veda para a viabilidade dunha parte do sector que ten unha dependencia de explotación dos bancos dos lombos do Ulla, Cabío e Boído, acordouse a habilitación de medidas económicas e de conservación dos recursos para os armadores e tripulantes que faenan nestes bancos. Así é claro que para acceder ás axudas por esta veda temporal, os solicitantes teñen que ter acreditado a realización de 120 días de traballo nos dous anos previos a presentación da solicitude da subvención.